Pero aboa, con isto imos facer mermelada. Coas cereixas imos facer marmelada con A. Marmelada. Sí. E apaña ben delas que temos que encher a cesta. Vale. Pódese tragar o hueso? Nena, nin se pode tragar nin se chama hueso. O que teñen dentro as cereixas é a carabuña. Cara que? Carabuña! Ah, carabuña. Están saborosísimas. Dice saborosas. Con 2 os. Pois claro, con 2 os como 2 roscos. Saborosísimas. Come máis. Saborosísimas. Come máis. Que ben me sabe a liña.